Pois boa tardiña a todas e a todos. Tanto en presenza distante como en ausencia presente, porque temos tamén as compañeiras que nos ven dende a Canle, Beizón, nesta lúa plena, final de Santos e primeiro de Nadal, que nos toca hoxe, coa compaña dunha voz que nos reverbera de infintos xeitos como é nós, e que as voráxenes de hoxe, especialmente destes tempos, nos que é unha revolta ceibarse de estruturas e de restrituras que traen acaso máis fondo e máis forte un elo de vida no machín que nos traspasa e nos fai trasladar dende o ollo de agora as potencias daquelas que nos precederon e crearon e creron en povos e pensamentos entre o convulso e o ensoño dun inmenso amor que quizáis é o que nos trae tamén hoxe. É o mesmo que nos leva dun xeito ou outro a partillar de seguida a voz e o silencio con don Xosé Luís Forneiro, dona Inmaculada Masa Álvarez e don Enrique Monteagudo. Dunha maneira acompasada en intervencións de entre 20 e 30 minutos, como na xornada de onte, canda 10 minutos máis de intercambio en diálogo, tanto presencial como en liña tamén, despois de cada unha das proclamas, sucesivamente até as 21 horas. E así pois, comezamos coa intervención de don Xosé Luís Forneiro, titulada O romanceiro tradicional na Galiza na revista Nós. Comezamos cunha reflexión arredor da romancística tradicional nas follas de Nós, cunha pulsión ecdótica sobre dos tratamentos e vencellos dos traballos e autoras no eixo da publicación que nos abrange e que agora nos vai extender o noso compañeiro. Don Xosé Luís, cando queira. Muy bien. Ben, obrigado aos presentes aquí ou virtualmente. E ben, como acaban de dicer, pois vou falar da presenza do romanceo tradicional galego na revista Nós. Ben, a literatura de tradición oral desde os primeiros baxidos do romantismo no fin do século XVIII até as primeiras décadas do século XX, moi particularmente a poesía narrativa tradicional a partir do Fingal, publicado polo escocés James Macpherson en 1760, pois tiveron unha grande importancia na configuración das identidades nacionais europeas, como ben demostrou a estudiosa francesa Marie Thiès no seu traballo La creación de identité nacional, publicado en 1999. Nese traballo, esta estudiosa francesa non trataba infelizmente o papel xogado polo folclore e máis concretamente polo romanceiro na elaboración das identidades dos povos ibéricos. Ramón Méndez Pidal, o maior filólogo español de sempre, que herdara do seu irmão Juan o interese polo romanceiro, pois comezou a reunir o seu arquivo romancístico na súa lúa de mel no ano 1900, cando nesta viaxe por terras de Castela descubrira que o romanceiro aínda estaba vivo onde nacera, en territorio castellano. Pois, até esa altura, o romance tradicional só aparecera con unha grande vitalidade en terras de lingua portuguesa e catalá, máis que nas áreas de lingua castellana. Por o que di respecto a Galiza, Manuel Murguía negou en 1865 a práctica existencia deste tipo de poesía tradicional, mas nas seguintes décadas pasou a afirmar o contrario. Así, na cultura popular galega non só existía un romanceiro de orixe castellana, mas tamén auténticas baladas de raíz celta e xermánica. Probablemente nesta radical mudanza de opinión estaba o feito de que se tiñan publicado nesa altura, na segunda metade do século XIX, importantes ricas colectáneas do romanceiro tradicional portugués e, sobre todo,
pola importancia que tiveron na Europa do iso fin do século XVIII e do século XIX, como xa dixen antes, a poesía relativa ao bardo escocés Ossian, publicada por James Macpherson entre 1760 e 1773, e tamén, por outro lado, na Bretaña, pois os Barsas Breis, os cantos populares da Bretaña, publicados por el Sag de la Fille Marquée en 1839 e ampliados en 1845, pois tamén tiveron un grande éxito na Europa da época, non? Ben, no século XIX, outros estudiosos galegos tamén se interesaron polo romanceiro tradicional, sobre todo os que estaban vinculados á Sociedade del Folclore Gallego. Que a Sociedade del Folclore Gallego pues, era unha delegación del folclore español, unha institución criada polo clausista Antonio Machado y Álvarez, pai dos famosos poetas Antonio Manuel Machado, institución feita a guisa dos estudos sobre a cultura popular que se realizaba en Europa, nomeadamente nas Illas Británicas. El folclore galego apresentouse cun programa ben ambicioso, mas os seus resultados foron escasos no que se refere ao romanceiro tradicional. O saber de a presenza do polígrafo portugués Teófilo Braga acompañou as publicacións de algúns membros desta entidade e grazas a él comezou a ser coñecida a Galiza ao mesmo tempo a lírica galego-portuguesa medieval e o romanceiro portugués da tradición oral moderna. Nas primeiras décadas do século XX apareceron algunhas versións do romanceiro tradicional galego na prensa da época, mas o importante desta altura, de principios do século XX, ata a Guerra Civil, foron as importantes recollas de romances que se realizaron por colectores como Víctor Sáenz de Armesto, Alfonso Herbella Courel, Aníbal Otero Álvarez, Jesús Baligay y Eduardo Martínez Torner. Estes tres últimos vinculados aos proxectos idealizados do Centro de Estudos Históricos dirigido por Ramón de Espira. Ben, este era, grosso modo, a situación da recolle do estudo romanceiro a cando a publicación da revista Nós. É un lugar común a importancia da revista Nós na historia da cultura galega contemporánea, tanto en termos cuantitativos como cualitativos, dai que, nosa opinión, exista unha crenza bastante sinalizada de que aqueles polígrafos galeguistas prácticamente non deixaron asuntos relativos á terra sen tratar. E así, no campo do que eles denominaban a cultura popular, material e espiritual, pois definiron o ser do país grazas ás súas viaxes pola Galiza e aos seus traballos de campo. Prova disto é que hai poucos anos o escritor Xosé Luís Méndez Ferrín cuestionou a existencia dunha figura, da figura mítica do palpador nalgúns pontos de Lugo, non? Que foi recuperada por certo nacionalismo de base, porque, según Méndez Ferrín, os homens da revista Nós, os seminarios de estudos galegos, pois recorreron nosas viaxes pela Galiza, non? Pois nos seus traballos etnográficos nunca falaron deste ser aparentado con o lenchero vasco e obviamente tamén co famoso pai natal. Sen dúbida, a revista Nós foi unha magnífica iniciativa que modernizou notablemente a cultura feita na lingua autóctone da Galiza. Máis felizmente para as xerazóns posteriores, os seus membros nen trataron de todo, nen todo que trataron aínda ten validade. Se tivese sido así, teria sido unha revista apenas etnográfica e dun tamaño inmensamente maior. Por outro lado, os que nos dedicamos ao estudo da literatura tradicional que acompañou a vida agraria nos últimos séculos, sabemos que esta, a pesar da súa decadencia, aínda pode ofrecer novidades. Sirvan como exemplo os 15 temas romancísticos que as equipas do Seminario Méndez Pidal recolleron pola primeira vez na Galiza nos inicios da década de 1970. Ben, o romanceo tradicional está presente de diversos modos na revista Nós. Primeiramente, podemos encontrarlo en traballos onde se trata ou menciona este xénero ou onde se analiza algún romance concreto. Mas, sobre todo, encontramos o romanceiro en versións obtidas da tradición oral por algún dos seus colaboradores en diversos pontos do territorio galego. Tamén podemos encontrálo nalgúnas composicións poéticas do autor,
supostamente baseadas no romanceiro e tradición oral. Ben, todo este conxunto de textos revela unha confusa e contradictoria caracterización deste xénero poético tradicional, que, digamos, de alguna maneira, esta confusión, pois, ainda perdura en certos ámbitos do sistema cultural galego do século XX. Como acabei de dicer, a presenza máis notável do romanceiro tradicional galego en nós podemos encontrála no arquivo filolóxico etnográfico de Galiza. Nesta sección, que non apareceu en todos os números dos 15 anos que durou a revista, os romances tradicionais pues, acompañaron outras manifestacións da cultura espiritual ou da cultura literaria popular, como os contos, as lendas, as adivinhas, as cantigas, os refráns, determinadas crenzas, e até descripcións da vida de determinadas aldeas ou o léxico propio de algúns lugares. Na verdade, o corpo romancístico dado a lume nesta revista non foi un grande contributo para o coñecemento da poesía narrativa tradicional da Galiza, mas non por iso está este corpus pois isento de interese. Así, por un lado, no arquivo foi publicada a primeira e única versión do romance Jesucristo dice misa, que foi obtido por Manuel Acuño na terra dos mistos, ou seja, nas terras urensanas do Couto Misto. Deixando de lado algunhas poesías que carecen de algunhas das características propias do romanceo tradicional, como a plena narratividade ou a modalidade de relato, isto é composicións como O Pai Noso Pequeniño, que recollido en Oroso por Ramón Martínez López, e en Ponte Cesures por Fermín Mouzabrei, ou O Piolle e a Pulga, tamén obtido por este estudioso en Chaos de Amoeiro, e Xan Quintán, recollido por Salvador Cabeza de León en Lalín. O corpo romancístico tradicional incluído no arquivo está formado por as versións dos seguintes temas romancísticos que vou citar cos títulos en castellano do catálogo dos romances tradicionais de Galicia de Ana Valenciano, obra publicada en 1998. Ben, os textos serían os seguintes. Temos unha versión de La Pastora aprobada por su hermano, que sería o título canónico, se tiene máis coñecido como Rufina Hermosa, versión recollida por Ramón Martínez López en Oroso. En as terras de Valdeorras temos versión da Adúltera con un gato, da Gallarda, del Cautivo del Renegado, dos Soldados Forzadores, de las Señas del Esposo, que conseguiu o pintor Xaime Prada. Temos unha versión mixta feita polo romance Monumento de Cristo e o Rastro Divino, obtida por Castelao Benchosei en San Andrés de Teixido. Un texto de Nochebuena publicado por Armando Cotarelo Valledor. Unha versión de La Devota del Rosario publicada por Antonio Sada Díguez, mas que tiña sido recollida por Marcial Valladares. Tamén temos versións fragmentarias da Estrada, recollidas por Fermín Bouzabrei, de romances religiosos como Santa Iria e a pobreza de la Virgen de recién parida, que tamén Bouzabrei pues, publicou unha segunda versión completa deste último tema. Igualmente, Castro Dono publicou unha versión tamén da Estrada, da pobreza da Virgen recién parida. E Álvaro de las Casas, no último número da revista, en 1975, incluía un fragmento do tema xocoso La merienda de las tres comadres que obtivo na Illa de Ons. En mi opinión, o máis salientável de todo este acervo romancístico son os seus colectores editores. Como acabamos de comprobar, pues son personalidades ben notáveis no galeguismo cultural e non só, das primeiras décadas do século XX, como Castelao, o Antonio Sada Díguez, Armando Cotarelo, Ramón Martínez López, Benchosei, Fermín Bouza, Xeme Prada, etc. Xunto a algún outro colector menos coñecido como Castro Dono e Manuel Acuño. No entanto, tendo en conta que o romanceiro galego reunido nos 150 últimos anos está formado por máis de 5.000 versións completas fragmentarias de máis de 170 temas, pois, na verdade, claro, o acervo romancístico da revista Nós é ben pobre en temas e versóns, mas mesmo así merecen ser considerados diversos aspectos. En primeiro lugar, este corpus é unha mostra do romanceiro máis superficial, por tanto, serían os temas
en un ámbito rural o mesmo en un ámbito urbano, pues se poden recoller de persoas que teñen unha escasa competencia no xénero. E así, pois, temos o romancero xocoso, por exemplo, que faría parte deste romancero superficial, como Adúltera con un gato, La merenda de las tres comadres, ou o romancero religioso, que polos títulos que acabei de indicar, pois é o maioritario dentro desta sección da revista NOS, deste arquivo filolóxico e etnográfico. Non? Porén, estes dous subxéneros non son os máis presentes no romancero da Galiza, onde, como na maioría das tradicións ibéricas, pois predominan os temas do romancero novelesco. Podemos alentar, dentro deste acervo romancístico da revista, os textos das terras costeiras de Santander de Teixido e da Illa de Ons, pois o romancero un xénero que mal se conservou en terras litoráneas, por seren estas máis abertas a novidades vidas do exterior. Non? Tamén é de notar a versión dos soldados forzadores, porque se trata dun tema do romanceiro de vulgar ou de cordel, isto é o que vendían os cegos, e un tema deste tipo de romanceiro tradicionalizado. Quer dicer, deste romanceiro, non? Vendido polos cegos, chegou a tradicionalizarse, isto é, chegou a transmitirse en variantes. Se non me engano, esta sería a primeira versión publicada dun romance vulgar tradicionalizado da tradición oral de Galicia. Bon, e xa que estou falando en cegos, é igualmente salientável a práctica ausencia da poesía narrativa popular non tradicionalizada que os cegos vendían, se exceptuarmos unha canzón narrativa estrófica en galego obtida por Xesús Penedo Gómez en La Mela, na provincia de Ourense. Destaco isto porque moitas veces, nomeadamente na Galicia, confunde o romancero tradicional co romancero de cego. Se ven, ambos os xéneros pertencen á poesía narrativa popular, pois son dos xéneros diferentes, quer polos asuntos, quer polo estilo. Un aspecto incontornável cando se trata do romancero tradicional galego é o relativo á súa autenticidade. Non é verdade que a manipulación dos textos obtidos da tradición oral foi costume xunto aos estudiosos e editores da literatura tradicional na Europa do romantismo, que xolgaban que os textos estaban estropiados pola transmisión oral e, desta maneira, pois, os corrixían de acordo con que eles xolgaban que era o arquetipo medieval. Igualmente, outras manipulacións debían ser razóns ideolóxicas, estéticas e morais. Mas, grazas ao desenrolo da filoloxía, desenrolo dentro da filoloxía, no espírito positivista, no? Pois este espírito positivista que foi gañando terreno dentro do campo filolóxico, pois os textos obtidos da tradición oral eran respeitados, por tanto non se alteraban eses textos recollidos iso da tradición oral. Ben, así pouco a pouco, as escasas persoas que dentro do ámbito académico continuaron a interesarse pola literatura tradicional descubriron as manipulacións que algúns intelectuais románticos e posteriores operaron nos textos e levaron a cabo a edición criteriosa deste tipo de literatura tradicional. Na Galiza, porén, esta revisión positivista non tivo éxito, o cual explica que ainda no século XXI haxa actores da cultura galega como Xosé Ramón Mariño Ferro e Carlos López Hernández que chegaron a publicar nunha colección universitaria dunha das dúas principais editoras do país un romancero en lingua galega fundamentado en textos inventados ou falsificados. De nosa opinión, os principais factores que son a causa do atraso na Galiza da Galiza no campo dos estudos de romanceo tradicional serían os seguintes. En primeiro lugar, as teses diferencialistas de Murguía, que con a súa autoridade e con seu anuncio de publicación das rimas populares de Galicia, que nunca chegou a dar a lume, causou a pasividade dos seus contemporáneos e seguidores que estaban á espera da obra definitiva sobre a poesía popular do país por parte do grande patriarca da cultura galega do século XIX. En segundo lugar, se Murguía impediu o coñecemento cabal do xénero nas últimas décadas do século XIX, a má fortuna acompañou as grandes recollas do romancero galego antes da Guerra Civil.
As ducias e ducias de versións auténticas reunidas por Alfonso Rebella Courel antes de 1909 nas salas do Bolo, por Víctor Serra Mesto nas cuatro provincias, sobre todo na primeira década do século, por Aníbal Otero nas provincias de Lugo e Ourense, fundamentalmente, e polos musicólogos Jesús Baligai e Eduardo Martínez Torner, desde finais da década de 1920, nas cuatro provincias galegas, pois demostraron de maneira irrefutável que o romancero galego era un xénero ben presente na cultura popular do país, que nada tiña a ver con tradicións célticas, senón que era de orixe castellana e co seu castellanismo orixinario estaba presente non só nos temas, mas tamén no idioma onde a presencia da lingua castellana continuaba a ser maioritaria nos romances da Galiza. Porén, esta realidade non conseguiu imporse. En primeiro lugar, porque a maioría dos textos destas coleccións, aínda hoxe, no ano 2020, están inéditos. E, por outro lado, porque a asunción do castellanismo do xénero de instancias galegas na década de 1930 maltivo a difusión de vida. En 1930, Aníbal Otero publica no xornal Ahora, que era o xornal dos republicanos de Lugo, un artigo onde pues se manifesta que o romanceiro galego é igual ao castellano e que Murguía non tiña ninguna razón en sentido, ¿no? E no ano 36, na monografía local Parroquia de Velle, os seus autores, que tamén eran membros do Seminario de Estudos Galegos, que eran Vicente Fernández Hermida, Florencio López Covillas e Xaquín Lorenzo, pois tamén eles recoñecen o castellanismo do xénero, ¿no? Claro, como acabei de dicer, Aníbal Otero era unha persoa nova, moi marxinal, que publica nun órgano tamén moi marxinal, e claro, a Guerra Civil, pois digamos que cortou radicalmente as actividades do galeguismo cultural da preguerra, e por tanto esta tese exposta na parroquia de Velle pois ficou esquecida no galeguismo despois da Guerra Civil, ¿no? Ben, por tanto, a Guerra Civil, a dictadura de General Franco, pois acarretou unha brusca ruptura con as actividades que, a respeito do folclore galego, pois estaban a realizar no país xentes ligadas ao institucionismo clausista como o galeguismo cultural, ¿no? Ben, sabemos, en fin, do exilio exterior ou interior de persoas vinculadas a estes, digamos, dúas realidades, movimentos político-culturais como o krausismo ou o galeguismo, e o galeguismo, pois, despois da Guerra Civil, deixou de lado estes estudos folclóricos, etnográficos, que tanto tempo tiñan dedicado nas décadas dos anos 20 e 30, e preferiu o galeguismo a volta de Editora Galaxia, pois dedicar as súas escasas forzas a criar unha cultura galega, urbana e moderna. Neste novo contexto, o franquismo pois favoreceu a recuperación das teses diferencialistas e dos textos apócrifos de Manuel Murguía. Por un lado, Faustino Santalices, este abogado e músico tradicional, que foi o primeiro gobernador civil de Ourense após o golpe de Estado do general Franco, pois musicou nos fins da década de 1940, acompañado da sanfona, o romance escrito por Murguía, Gaiferos de Mormaltán. O grande éxito desta versión, que tivo nas seguintes décadas, e a identificación do romanceiro galego con este texto, que carece de toda a base na tradición galega, pois, digamos que marcaron esta nova visión do romanceiro galego, ¿no? Por outro lado, Ramón Méndez Pidal, na súa obra magna sobre este xénero tradicional, Romancero Hispánico, que publica en 1953, pois descurou bastante os seus capítulos dedicados aos romances tradicionais de Galicia, especialmente o último deles. Así, non asinalou a manipulación da maioría dos textos romancísticos galegos publicados ou o castellanismo temático lingüístico do romancero da Galiza, e estas omisións, entre outras, favoreceron que a corrente apócrifa iniciada por Murguía prevalecese desde a segunda metade do século XX. Além disso, os irmãos Leandro e Lois Carré Alvarellos
foron os principais difusores do romancero galego apócrifo e das teses murguianas, sobre todo Lois, no seu libro Romancero Popular Galego Tradición Oral, publicado en 1959 no Porto, por unha institución pública portuguesa premiado polos emigrantes galegos de Buenos Aires. Ben, estes conteúdos romancísticos que encontramos na revista Nós, pois reflecten estas diversas posicións sobre a personalidade romanceiro da Galiza, e mesmo, en algúns casos, tentativas de algún dos autores pois, a presentar como as autoridades no campo do romanceiro galego. Así, bom, por un lado, dentro do arquivo filológico e etnográfico de Galicia, non deparamos con romances falsos, non? Con romances apócrifos. Por tanto, todas as versións eran procedentes da tradición oral. Ora ben, en termos lingüísticos, aínda que a maioría destes textos non foron retocados, algúns sí que podemos ver que foron manipulados polos seus colectores e editores. Este sería o caso, por exemplo, da versión que recolle Marcial Valladares de La Devota al Rosario, que publica Antón Losada Dieguez. Claro, este era un texto totalmente en galego e, como xa indiquei en varios traballos, pois o romanceiro relixioso aínda presenta menos galego que o resto do romanceiro, non? O cual, pois, demostra o papel castellanizador que secularmente tivo a Igrexa na Galiza, non? A principal manipulación que fixo o galeguismo do romanceiro tradicional do país pois foi a galeguización lingüística, non? De cualquier maneira, houve algúns editores dun galeguismo máis atenuado e que fixeron tamén moito máis traballo de campo, como Víctor Cedar Mesto ou Alfonso Arbella Courel, que nas versións que manipularon, pulsou galeguizaron parcialmente. Este tipo de galeguización parcial, pois, tamén encontramos no arquivo de algúns textos recollidos polo pintor Xaime Prada. Alguns non nos toca, pero outros, pois, fai algúnas galeguizacións parciais de algúns trechos dos textos, non? Armando Cotrelo Valledor, na versión que publica no arquivo, unha versión do romance de Nochebuena, galeguiza todo o texto, texto que conseguimos recoñecer como unha das versións que Alfonso Arbella Courel incluíu nos romances populares de Galicia. Aquí parece que Cotrelo galeguizou o texto todo e que acrescentou versos criados por él, mas como se indiquei nun traballo de 2004, Armando Cotrelo Valledor, editor e estudioso romanceiro tradicional, os textos romancísticos que don Armando publicou en diversas revistas a partir de 1919, pois non pasaban de ser vestidos facticias que elaborou con textos pertencentes á colección que Alfonso Arbella Courel a presentar en 1909 a Exposición Regional Gallega e cuxo secretario era o propio Cotrelo Valledor. Ben, na propia revista Nós, no número 21, en 1925, Cotrelo publica un artigo, un romance galego, realmente o único artigo da revista dedicado exclusivamente ao romanceiro, e era un artigo baseado nun traballo lido no mesmo ano no Seminario de Estudos Galegos sobre o romance Asunto Bíblico Tamar. Ben, aquí Cotrelo pois máis que evidenciar unha competencia sólida no estudo do romance tradicional, o que mostraba era un antisemitismo primario, e en miña opinión, pois Cotrelo Valledor nesa época quería converterse na maior autoridade do romance tradicional galego, mas polas razóns que fosen, finalmente perdeu o seu interese no asunto. Nos primeiros anos do século XX, Murguía se desentendera da literatura oral, que tanto tiña ocupado a partir dos anos 60 do século XIX, probablemente porque xa non foi capaz de xerir a falsidade das súas teses de textos. Sobre todo, deixou o estudo da literatura oral Murguía cando seu amigo e discípulo, tamén celtómano, Víctor Cedar Mesto, pois se embreñou polas aldeas e corredoiras da Galiza a procura de romances. Após da morte de Said, en 1914, Armando Cotrelo Valledor, que chegou a ver a excelente colección romancística reunida por Said,
parece que tentou ser o maior especialista no saber romancístico galego, empregando para iso estas versións de Alfonso Herbella, das que se apropiou, non? Ben, Seco Talero aspiraba a ser a autoridade máxima no campo romancístico galego. Sen dúbida, Vicente Risco foi a alma e o animador dos estudos da cultura tradicional no ámbito galeguista. De feito, o Arquivo Filolóxico Etnográfico de Galiza, da NOS, foi unha creación del. El participou directamente con materiais e comentarios. Boa parte dos colaboradores deste arquivo eran os seus alumnos da Escola Normal de Ourense. 8 anos após de existencia da revista, Risco publica no arquivo un cuestionario que fixera para que os seus estudantes recollesen materiais de tradición oral. E no seguinte número da revista, no número 56, en 1928, pois publica Risco un artigo, ensayo dun programa pro estudo da literatura popular. Nese traballo, Risco manifestaba que a épica popular galega, a literatura narrativa ou didáctica, en prosa ou verso, era máis importante que a dramática e a lírica. Pensemos que esta afirmación era atrevida no campo cultural galego, que caracterizara como lírico o espírito do país e, por tanto, as expresións culturais galegas. Só que Risco, claro, sabía da importancia desa épica na cultura europea e noutras, e, além disso, na tradición oral galega da altura, e mesmo despois, nada se conservou da bella canzón de Amigo Medieval. Ben, neste artigo sobre este programa para estudo da literatura popular galega, sobre o romancero galego Vicente Risco, despois de indicar como poden ser clasificados os romances como as lendas en tres grupos, míticos, históricos e xeográficos, e de apontar que se duvidou da súa existencia, que era a tese inicial de Murguía, e de que o corpus obtido a tesa altura non era moi grande, pois expuña o seguinte. Hai unha inmensa diferenza entre o romancero galego e o castelán. O romancero castelán é principalmente histórico e realista. Predominan nil os romances referentes a historia nacional, os mouriscos e os fronteirizos. O noso idealista de Xendar. Predominan os romances de tipo novelesco, religiosos e os de burlas. E hai nos dous primeiros a mesma atmósfera de vertemosa vaguedade e de fondo de sentimento que nas novelas do ciclo bretón, unhos programas da primeira época de Maeterlinck. Hai nos como Dalbuela, Domagelda, Don Gaiceros de Mormaltán, que son verdadeiras xoias literarias. Ben, máis tarde, Risco mudaría a súa visión da cultura popular en dous traballos e, concretamente, en 1961, na Historia de Galiza, dirixida por Otero Pedrallo, el, como é sabido, ocúpase no capítulo de Etnografía e Cultura Espiritual e aquí, pois, muda de opinión tamén, recoñece o castellanismo lingüístico do xénero, cuestiona a autenticidade de algúns romances apócrifos criados por Murguía, como Canouro, o Fadafadiña, mas non doutros como Damagelda ou Gaiceros de Mormaltán. Ben, este Gaiceros de Mormaltán, que como indiquei antes, desde a década de 1950, pénsase que o romance galego por excelencia, ¿no?, o representativo, a pesar de ser unha falsificación absoluta, entre a creación de Manuel Murguía e digamos, a grande difusión de Faustino Santalices, a revista NOS, digamos, xogou un elo na súa difusión. Isto foi así porque Xosé Figueira Valverde, nos números 103 e 4 do ano 1972, nunha antoloxía de poemas dedicada a Santiago de Compostela, Canzoneiriño de Compostela, incluía un romance en galego composto polo escritor portugués Xulio Dantas, o famoso Dantas do Manifesto Antidantas dos Modernistas Portugueses, dedicado a Gaiceros de Mormaltán, e igualmente publicaba o romance que foi no Maltán composto por Murguía. Ben, vou acabando. A presenza da revista do romanceo na revista non se ficou nas versións colixidas da tradición oral e na publicación do romance falso de Gaiceros de Mormaltán. No mesmo Canzoneiriño de Compostela, pois encontramos un romance escrito por Marcial Valladares sobre a suposta visita de Rodrigo Díaz de Vivar, el Cid, a Catedral Compostelana de Xión e o Sacarón do Sacro Altar.
Tamén encontramos na revista outros romances de idealizada atmosfera medieval, como o romance do Paxiño Loiro, escrito polo poeta ourensano Xosé Luís Parente, cuxa atmosfera pues, lembra os romances apócrifos que da Zoe Murguía, os romances retocados por Marcial Valladares e Víctor Cedar Mesto, ¿no? Pues, fala dun ambiente medieval idealizado, ¿no? Por outro lado, Fermín Bouza Brei, no número 79 da revista, no ano 30, publica un romance intitulado Trobas das sete naos, que comezaba o xeito dos cegos cantores cunha apelazón ao público: refenda das sete naos, ven ou viredes cantar. Esa extraña palabra, refenda, é unha má leitura de Armando Cotarelo Valledor de referida, unha das denominacións de romance nas terras do bolo que Alfonso Herbella Courel deixou constar no prefacio da súa colección de romances. Cotarelo chegou a empregar este termo na súa acción Criación Literaria e algúns autores e lexicógrafos como o propio Bouza Brei, Figuera Valverde ou Eladio Rodríguez pois incorporaron ese termo ás súas obras. Esta sería, por tanto, a presencia do romancero na revista Nós, versos auténticas ou retocadas obtidas de tradición oral, algún romance apócrifo, algún romances de autor de ambiente medievalizante, que pouco ou nada tiñan que ver co saber tradicional da Galiza. ¿No? Alén disso, algúns teorización sobre o xénero, pues, carentes de fundamentos reais, como foi esta de Risco. ¿No? Foi pena, vou deixar isto para as actas que haberá destas conferencias, que Alfonso Herbella Courel e Aníbal Otero, que aparecen citados nas páxinas da revista Nós, pois que non publicasen algúns textos recollidos por eles. Finalmente, como conclusión, pois direi que, en definitiva, nas páxinas da Nós non podemos encontrar todo o que sobre o romanceo tradicional da Galiza se recollera e teorizara na época, mas, en dúbida, os traballos relativos a este tipo de poesía tradicional da nosa revista son imprescindíveis tanto para coñecer os romances galegos como, sobre todo, as diversas actitudes do galeguismo cultural a respeito deste. Máis nada. Obrigado. Moi ben. Moito obrigado, don Xosé Luís. Agora mesmo, se hai algunha dúbida, comentario, cuestión que comentar, tanto aos membros da mesa como ao público asistente, presente e ausente, pode intervir. De calquera xeito, poderemos retomar unha rolda final de preguntas ao final de todas as intervencións, se acaso for preciso retomar a xeito de resumo e tamén de recapitulación da xornada de hoxe, comentarios e seccións desta intervención que acaba de encabezar. Co que, se non hai ninguna pregunta agora mesmo, como correspondería segundo tempo a intervención de dona Inmaculada, se non importa, podo presentar xa, e se hai algún comentario a este tema que acabamos de asistir, podemos facer o final, parecelles. Ben, pois a segunda intervención, como xa acabo de dicir, vai tratar co título de A materia lingüística tras os rastros dixitais, dunha translación entre mundos da man de dona Inmaculada Mas Álvarez polo ronsel dixital das entrañas do traballo de Nós, que reborda, como non, cantas dimensións xurdan e esvaezan a nosa compaña. Con este adentramento e as constantes propias do medio dixital coa materia lingüística, e mesmo alén, imos, dona Inmaculada, cando desexe. Moitas grazas. Moitas grazas, boa tarde. Parabéns, o primeiro, por esta iniciativa que tivo o equipo de Canal, que implica toda a facultade, que ten unha presenza relevante do alumnado mesmo na organización, e que implicou a profesorado de áreas de coñecemento ben diferentes, o cal, a verdade, que é un elemento ilusionante neste curso e ano atípico. Moitas grazas, estou moi contenta de compartir
ademais esta sesión cos profesores, cos meus colegas, o profesor Forneiro Pérez e o profesor Monteagudo Romero. A miña ilustración é da portada do número 14, a ilustración que lexín para o comezo desta intervención, do 1 de decembro de 1922. É emocionante pensar que o 1 de decembro hai 98 anos saía este número a vida. Ademais, elexín esta porque teño especial predilección por este exemplo de segunda capa coa árbore como o que eu considero que pode ser unha boa metáfora. Sí, disculpa, porque grazas. O que considero que pode ser unha boa metáfora por unha banda do coñecemento, das disciplinas, do estudo, con máis ou menos compartimentado, pero tamén que se entrelaza nas diversas ramas conforme medra a árbore. Ao mesmo tempo, voume referir aquí a nos e o mundo e nos, e vou falar dun mundo paralelo no que estamos todos inmersos cada vez máis e máis horas. Así que a miña exposición ten dous obxectivos. Por unha banda, teño a intención, ou esa é a intención que tiven, de comprobar, revisar, pescudar cal é a pegada digital de algúns dos artigos que aparecen no índice do ano 1970, que me vou referir agora mesmo, e por outra banda, considerar en que medida eses recursos, considerar ou máis que nada invitar a reflexión sobre en que medida eses recursos bibliográficos están á altura do mundo no que nos estamos adentrando. O contexto, a xustificación da miña presenza aquí é precisamente a materia da que me encargo no mestrado interuniversitario de lingüística aplicada. Encárgome dunha materia básica que se chama, eso está aquí, Recursos bibliográficos e xéneros científicos. Esta materia ten un tema 2 que ten unha parte centrada en cales son eses recursos bibliográficos, como podemos tirar proveito deles, que axuda nos ofrecen. Penso que moitos de nós, se non todos, sentimos a terrible orfandade de non poder acceder á biblioteca, polo menos a nosa biblioteca e a outras, durante unhas cantas semanas deste ano. Ben, pois, ante a posibilidade de que esta situación continúe, se acentúe ou nos sorprenda con outros escenarios posibles, penso que non está de máis facer esta reflexión. Como estes recursos bibliográficos poden adaptarse e mellorarse e, finalmente, dar un servizo optimizado e máis áxil que o que se pretende. Quería dicir que eu me encarguei desta materia por primeira vez o curso pasado, collín o testigo do profesor García Gondar, Francisco García Gondar, que se xubilou. Desde logo, desde aquí quero dicir que todo o traballo que fixen para esta presentación fixeno pensando nel. Tamén quero adicarlo a promoción deste curso do mestrado, que foi un grupo, que é un grupo excelente e que me animou a seguir aprendendo. Pois ben, este programa da materia no básico sigue os trazos que pensou o profesor García Gondar, en moi poucos puntos se adaptou, sempre coordinándonos o profesor Benigno Fernández Salgado da Universidade de Vigo e o coordinador da materia Xoán López Viñas da Universidade da Coruña. Este é un mestrado interuniversitario. Pois ben, que son os recursos bibliográficos e cal é a súa finalidade?
Pois chamamos o recurso bibliográfico a calquera recurso que pode estar preparado para iso ou non, como veremos, que dá información bibliográfica sobre un documento concreto, que ademais informa, de ser posible, o máis exhaustivamente posible, da historia editorial, que informa sobre o contido en forma de sinopse, resumo, non precisamos ver filmes, lemos as sinopses. Bueno, pois a importancia destes resumos e estas sinopses é evidente, no traballo científico e no traballo filolóxico. Que, de ser posible, incorpora citas métricas. Non só queremos saber algo sobre un determinado documento, sino quen se refire a él, quen volveu sobre él, quen traballou sobre él. No mellor dos casos, queremos ter un acceso ao documento, un acceso ao documento. Por suposto, un acceso, normalmente estes recursos nos din onde está o documento, verdade? Pero queremos ter un acceso o máis rápido, doado, efectivo, fructífero posible. E, por suposto, é importante que incorpore unha busca simple e avanzada con diversificación de parámetros, cantos máis mellor, e que o tempo de espera para a obtención dos resultados sexa o mínimo. Algúns dos recursos que empreguei están aquí, algúns, non todos, verdad? Isto é unha selección, temos de todo, temos repositorios de texto, como o noso repositorio Minerva, tamén a Biblioteca Nacional, que ten esa biblioteca virtual, sí? Catálogos de bibliotecas, desde o noso, aquí da casa, ata o catálogo mundial, que é o catálogo máis completo existente, bases de datos bibliográfica, como a excelente Bilega, da que tirei a maioría da información que vou verter aquí, recursos híbridos que teñen repositorio, teñen información bibliográfica, teñen un pouco de cada cousa. Por exemplo, esta, sinto que a letra é moi pequena aquí, pero esta información que ofrece Bilega de NOS Boletín Semanal. O primeiro que vemos é que hai un acceso a través de Galiciana ao texto de NOS. Ese texto está en formato PDF, está en copia digital e en formato, non todos os números, pero bastantes, en formato de libro electrónico EPUB. Nótese que non, como vou dicir ao final, non só queremos acceder ao texto, queremos, na medida do posible, poder manipular o texto. Podemos querer levar o romance que nos interesa para falar del e comparar dous romances, etc. Os contidos da revista, segundo a exposición conmemorativa que aínda se pode ver no Gaiás e que recomendo a visita encarecidamente, sinto que a fotografía é miña e é un pouco torpe, pero vou resumir rapidamente, presenta como contidos máis numerosos os de literatura, despois lingua e etnografía que aparecen xuntas, historia, artes non literarias, ciencias sociais, xeografía, ciencias naturais, medicina e actividade física no recadro máis pequeno. Claro que esta é un plantexamento feito polos comisarios da exposición, pero non é doado porque vamos ter, como comentou agora mesmo o meu compañero, artigos sobre romances que falan de cuestións léxicas dos romances. Entón, eso é literatura, eso é lingua, como clasificamos. De maneira que eu vou tomar como punto de referencia esta é a portada, o índice de materias que se presentou no volume de conmemorativo do cincuentenario, o sea, hai 50 anos, sí? E esta é a situación, os números que hai aí son o número de artigos sobre cada unha das materias, esta é a clasificación que fai ese volume, e claro, enseguida vemos que é imposible que de lingüística só haxa 11 artigos, verdad? Hai moita máis lingüística que iso, lingüística no sentido de aquelo que ten que ver coa lingua e no sentido de aquelo que ten que ver coa lingüística, nos dous sentidos.
pero para mí é moi conveniente limitarme a estes 11, porque xa o tempo boa e non vai dar para moito máis. Así que a selección é esta, o encargado dos índices foi Xosé Ramón e Fernández Oxea, e eles, xa se ve aquí que a lingüística estará previsiblemente en outros lugares. A lingüística como materia en NOS, entón, ten esta referencia, esta referencia de nove artigos, xa o índice está feito dun xeito que eu aínda non dei con el, mirei no moito, pero non é orde alfabética, non é orde cronolóxica, non é orde de importancia dos autores, non é orde de idade dos autores. Entón eu fixen o meu propio orde alfabética, sí? Os datos sobre os autores tireinos da Galipedia, que é un recurso bibliográfico maravilloso, nativo do mundo digital e feito a partir de traballo colaborativo. Entón, eu creo que un bo traballo en Galipedia, Wikipedia, ben documentado, pode ter moita utilidade. E, bueno, aí se ven os temas que se tratan, me irán de parte léxico, ás veces etimoloxía, ás veces toponimia, tamén hai dous artigos sobre ortografía, e despois algo de sociolingüística, non tiña moi claro como caracterizar algún deles, desde logo propuxen que o que fai Margot Sponer é sociolingüística, non sei se o profesor Monteagudo terá algo que dicir aí seguramente. Bueno, non vou... A verdade é que neste panorama o que atopei na miña pescuda é que o referido a léxico ten moi pobre pegada en internet, polo menos nos recursos nos que pescudei co tempo co que lle pude dedicar. E aínda foro horas. Entón, realmente podemos dicir que a situación neste sentido, e é normal, porque, quero dicir, non é moi halagüeña, pero é normal porque os artigos son pequenas notas de divulgación sobre aspectos moi concretos. Entón, é normal, con todo non aparecen, nos tesoros lexicográficos non aparecen. A verdade é que foi unha pescuda bastante dura. O profesor Bouzabrei, que xa se mencionou aquí a propósito do romancero, pois ten un traballo, o mesmo traballo que fixo sobre os nomes galegos da Digitalis Purpúrea, que está en NOS, parece que publicou tamén nos traballos da Sociedade Portuguesa de Antropoloxía e Etnoloxía. Parece que foi o mesmo, é o único que atopei, sinceramente, a pesar de que unha cousa interesante vendo este elenco, este grupo, emocionante para mí, que novos eran todos no ano 1920, o sea, eran novísimos, agas un deles, e agora vou comentar, este home nacera no ano 1901, o sea, que tiña 19 anos no 1920, e iso é emocionante porque o que vemos en nós é un dinamismo, un pulo e un sazos propios da idade deses momentos, non? Eran todos moi novos. José Canedo Grille, que escribe sobre Libredón, ¿verdad? A historia de Libredón, defende a orixe celta desta forma toponímica aplicada a Santiago de Compostela na Idade Media, non sabemos se era un bosque, se era un monte, se era Santa Susana. Tampouco non, sí que hai, claro, hai publicación sobre Libredón, pero non teñen en conta claramente esta aportación. Couceiro Freijomil é un autor moi coñecido, este home ten máis de 6.000 rexistros no catálogo mundial, máis de 6.000, é impresionante. Este
fecundo polígrafo e un mes, estaba desexando dicir estas palabras, pois tivo tamén unha presencia en nos interesante con dúas aportacións sobre cuestións ortográficas, que era un dos seus temas. E aquí sí que atopamos traballos, pues, por exemplo, de Rosario Álvarez Blanco sobre precisamente na homenaxe a este home, ¿no? Que se fixo no ano 1990, pero como referencia a ortografía galega, claro. En Dialneta hai 47 registros dos apuntes históricos de Puente de Ume e su comarca, ¿eh? Pouco hai sobre referencias sobre a toponimia das rúas Franco e Raíña, que sobre a que escribiu Gómez Canedo, non me vou deter niso. Pouco hai sobre as etimoloxías de nomes xeográficos de Queixumes dos Pinos, sobre o que escribiu Pedret Casado. Despois chegamos a Avelino Rodríguez Elías, que era o máis bello deste grupo. Xa era nese momento cónsul de Paraguai, algúns deles, claro, exiliáronse, non? E este home escribiu sobre a voz con furco, pero non hai pegada desa aportación. Tamén Tobío escribiu sobre etimoloxía de farxácolas, que tampouco non ten pegada. Esta voz está documentada en Santiago de Compostela en 1569. Chegamos así ao único punto no que realmente hai fecundidade e vitalidade, que por suposto é a lingüista alemá Margot Sponer, que participou con algunhas notas dos meus estudos sobre filoloxía galega no ano 1927. Ela estivera, como é sabido, no ano anterior investigando en Galicia ao estilo de Menéndez Pidal e María Goiri, é dicir, viaxeando pola Galicia profunda e interior a lomos dunha burra, eso é o que todo o mundo conta. Este artigo é un artigo interesante porque mostra a súa sensibilidade, a súa, non vou ler o artigo, pero recomendo encarecidamente que se lea. Hai acceso directo dende Galiciana, ¿sí? Son dúas páxinas e é moi interesante. Pois sí, efectivamente esta profesora foi unha referencia constante nos anos a partir de 2000. Hai dous traballos de Annette Vogt que fai un retrato dela. Annette Vogt foi realmente foi biógrafa da súa irmá. A irmá maior de Margot, Herta, era física de gran renome, de gran sona como científica. Entón, a propia Annette fixo este retrato dela. O que foi decisivo totalmente para revitalizar a figura de Margot Sponer foron os traballos, como é ben sabido nesta casa, do profesor Antón Figueroa, que son excepcionais. Eu tiven, a verdad, outra cousa que teño que agradecer a estas xornadas, o ter lido o libro que non lera no seu momento. El fala dun relato fragmentario e emocionado, e realmente transmite esa emoción. O relato é tremendo, é moi fragmentario, porque Margot Sponer era unha loitadora contra a resistencia, loitadora na resistencia, e, polo tanto, tiña unha posición de esquerdas a que non conviña facer publicidade. Sábese pouquísimo dela. O que sabemos é a historia da súa tese de doutoramento, que adoita explicarse que a primeira tese de doutoramento sobre a lingua galega vítima do réxime nazi, e outros motivos polo que, claro, se convirtiu nunha persoa de sona no ano 2000, entre 2013, que foi a través da intervención de
Figueroa na Trabe de Ouro ata 2017, que foi o libro, pois houve unha explosión de referencias e de moitas veces de tipo divulgativo, pero tamén, e isto é máis importante, de tipo filolóxico. De tipo, avísame, por favor, que si estou excedendo o tempo. No, no. Pero tamén de tipo filolóxico. O soe desta tese que se defendeu no ano 35, no 1935, soe relativamente coñecida a primeira parte, unhas 80 páxinas que se publicaron na revista barcelonesa Anuari de la Oficina Románica de Lingüística e Literatura, no, un pouco antes, sí? Foi este foi o texto que empregou o Instituto da Lingua Galega en 2007 para o seu corpus do Tesouro Medieval Informatizado da Lingua Galega. E este é o traballo ao que, dende o punto de vista filolóxico, se refiren as estudos e as o que realmente son citacións e emprego do contido de esa tese que non se coñecía. A tese está, agora está, podese ver detrás dunha vitrina no Gallas, pero está na Universidade Freie Universität en Berlín, está nalgúnha outra universidade en Alemania, Neuchâtel, pero non era doado acceder a ela, non era doado, ademais, pois tiña, sobre todo, a parte explicativa, estaba en alemán. En cambio, este documento que se publicou en Barcelona está en castelán. A historia do final da impresión da tese de Margot Sponer é unha historia absolutamente relevante que vos recomendo ler si estades facendo calquera traballo de investigación. Ela, non sei por que motivo, non o deis sabido, se alguén o sabe xa mo contarán, tomou a decisión de imprimir a súa tese en Palma de Mallorca, na imprenta de Francesc de Borja Moll. Eu penso que sería quizáis por buscar unha tipografía ao seu gusto. Ela buscaba unha tipografía como a de Ramón Menéndez Pidal, que era o seu modelo, non? Os estudos que fixera sobre o castelán. Sin embargo, tivo moitísimos problemas para conseguir a tipografía axeitada, por exemplo, co tilde na salidade, os que sufrimos cos alfabetos fonéticos, aínda hoxe podemos interesarnos tamén comprender a situación. Tamén, claro, a prensa se fixo eco destas publicacións, desta saída do esquecemento, como din algúns, non só este exemplo de fugas en La Voz de Galicia no ano 2017, sino outros moitos máis que non decidín non ir a eles. Por suposto, a vitalidade de Margot Sponer é moi clara porque está na exposición do Gallás. O texto escrito para o catálogo é de Rosario Álvarez Blanco, é da profesora Álvarez Blanco. Está escollida entre as puntos de interese da exposición. Onte había unha queixa, queixábase a profesora Manuela Palacios de que a parte adicada ás mulleres na exposición era un recuncho pequeno, e efectivamente eu botei en falta unha imaxe de Margot Sponer. Non temos unha imaxe, e hai imaxes que as escollín eu aquí, e non temos unha fotografía. Por que? Temos fotografías de todos estes homes, con todos os respetos, vamos, pero non é tremendo, non? Porque, pero vamos, polo demais é interesante, temos dous exemplares da tese e resulta emocionante cando se coñece a historia. Foi tremendo, a profesora era profesora de español, tivo moi interesante ler o libro do profesor Figueroa porque nos fala do ambiente, do ambiente nos anos 20 na Universidade de Friedrich Wilhelm en Berlín, e como moitos dos
investigadores o nuevos investigadores de Galicia ían alí para ser profesores de español y tenían contacto con ella que hacía esta función de ayudarles. Recomiendo encarecidísimamente esta lectura. Muy bien, pues ya para rematar, vuelvo a comezo. ¿Qué necesitamos? ¿Temos o qué necesitamos? Evidentemente no. No vos digo las horas que pasé para esto que es poquísimo, pero bueno, no, por cierto, el único ejemplar que tenemos del libro del profesor Figueroa teño eu ahora mismo, o ejemplar de la biblioteca, pero voy a devolver mañana mismo, está a vuestra disposición. Eso sí, también tenemos, cada vez tenemos más recursos bibliográficos mejor feitos, pensando siempre, a veces no negocio, pero no solo. Por ejemplo, el primer capítulo del libro podéis leer, podéis descargar de editorial La Llovento. Benvidas xa esa posibilidad. Hay moito trabajo por hacer, no quiero entreterme más, que teño que deixar tiempo al profesor Monteagudo. Moitas gracias de nuevo por permitirme hacer este percorrido que queda también muy fragmentado, evidentemente, porque es imposible meter todo esto en tan poco tiempo. Espero que vos interesara. Moitas gracias. Moitas gracias a ustedes, dona Inmaculada. A verdade é que, efectivamente, nós todas penso que celebramos e partillamos a ilusión que nos enarbora e ramifica aquí a nós, nosoutras, poderíamos dicir hoxe, non? Para reafirmar a dona Marjot, máis coa intensidade da elíptica que nos une aquel 1 de decembro e a esta lúa chea de hoxe, non? Pois ben, podemos facer agora unha intervención antes da intervención de don Enrique, se vostedes consideran. Non hai polo momento ningún comentario entre as 17 persoas conectadas no directo da retransmisión, por tanto, teñen toda a palabra e a escoita das presentes e tamén o texto da transmisión en directo para formular agora calquera pregunta que, en todo caso, insisto que podemos retomar ao final da sesión. E se non hai, a min, a verdade é que me gustaría formular agora unha que quizáis sería conveniente retomar despois e indicaría ou así dese xeito, que é unha pregunta máis ben de carácter sensible, de carácter persoal cara a vostede, dona Inmaculada, neste mundo que agora mesmo máis que nunca xa estaba, pero agora está en vías de transformación, fortemente e fondamente trastocado, como cree vostede que aquela potencia e dinámica vizosa a podemos transducir dende a súa visión, dende a súa fondura da linguaxe, a nosa acción agora? Como as que estamos aquí, mestras e alumnas, e as que non poden estar hoxe, como podemos montar da cabalo da burra e erguernos hoxe da maneira en que hoxe está feito todos os carreiros para a besta e facer resistencia, xuntar forza? Moitísimas grazas por esta pregunta, porque eu tamén no percorrido que fixen pensaba constantemente nisto, ¿no? No alumnado do mestrado e no alumnado que temos nas aulas cada día. A miña obsesión é a necesidade de que o alumnado novo se implique como estades facendo vos hoxe aquí, ¿eh? Entón, son profesora, teño que dicir que hai que estudar moito, moito, moitas horas, sen parar, interesarse por todo, non deixar oco, non deixar nada sen saber. Todo o que nos interesa hai que ir por iso, hai que continuar, non descanso, sen descanso. Esa é a
sería o máis importante. Despois, por suposto, o traballo colaborativo. Para mí isto é evidente, o traballo colaborativo e, por suposto, as máquinas tamén que traballen para nós, automatizar o máis posible. Entón, nesas dúas liñas, sempre co afán do estudo, porque este grupo tiñan ese afán de estudo e, desde logo, a súa posición en defensa da lingua galega. Pero, por suposto, eso non o quero sacar de aquí, que creo que é algo importante que hai que poñer por diante. Non? Esta era unha intención clara do grupo. Sí? É precioso, é interesante o texto de Margot Sponer. No, seguro que o profesor Monteagudo pode falar con máis autoridade que a min del. A min emocionoume, porque cando eu tiña a súa idade, eu fui alumna de profesores que foron a súa vez alumnos de Gamilchek, non? Do profesor co que ela facía tese. E para min, os nomes dos profesores alemáns, para min era o nova máis, non? Eu quería, se fose hoxe, eu iría a Alemanha directamente, claro. Entón, hai que, como facían eles, cando podamos viaxar, se non podemos viaxar a través do ordenador, hai que enredar, coñecer, buscar, non deixar de pescudar. Eso é o que quería dicir. Moitas grazas. Grazas a usted. Efectivamente, eu tamén comparto a súa visión, que efectivamente conéctanos o mesmo fío, e que quizáis a vida sempre nos acaba levando a máis ou menos mozas para a mesma resistencia, coa mesma forza que a idea propia, e que non deixa de ser unha adicación, unha entrega continua ao ser interior que se traballa toda a vida, e que se traballa traballando, con esforzo, con, bueno, pues, cos pezuños, os cascos, as cabalgaduras e todas as ferramentas que compre para darlle vida á besta e poder cabalgar sobre ela. E se non se pode ir a Alemanha, pois traer a Alemanha para aquí. Que di Alemanha, di Paraguai, di Cuba, di México, hai moitos lugares onde ir, por suposto, calquer lugar franco parlante tamén, sí. Moitas gracias. Moi ben. Hai algún comentario máis ou algunha pregunta a este respecto? Ou a calquera outro, pode ser un comentario creativo e deslindado dos marcos legítimamente lógicos que temos predispostos para os temas. Pode ser un comentario poético, que estamos aquí para crearmos, non? Quizáis vos interese saber, seguro que hai algo así, que estou recibindo mensaxes. Non tiña nin idea de quen era Margot Sponer, de colegas que están escoitando esta presentación. Que ben. Pois daquela podo ir presentando a don Enrique a súa intervención, e ao final pois podemos deixar ese espazo que axunte as tres bandas, a banda lingüística, ecdótica, e agora dialéctica, se non ando moi errada, erguendo contra discurso o grupo Nós e a filoloxía española, é o título da intervención de don Enrique Monteagudo, que, para rematar, levarános a esta dialéctica intrincada entre persoas, almas, ideas, paixóns, nas fondas históricas e nas fondas da linguaxe profunda que presenta cando considere vostede adiante. Pues boa serán, como se dicía antes. Moitas grazas por acudir os que estades aquí, as persoas que nos seguen tamén polas novas tecnoloxías, e o presentador tan inspirado que temos hoxe, e os colegas da mesa que me precederon. Moi agradecido tamén ao equipo de Canal por esta iniciativa, que a mí particularmente, inda que estamos nunha época chea de traballos, a traballeira é incansable realmente, isto é extenuante, pero é moi interesante que se tomen estas iniciativas, e a min, en particular,
pois permitiume volver a miña tese de doutoramento, porque a miña tese de doutoramento titúlase Ideas e debates sobre a lingua 1916-1936, castelao e a tradición galeguista. A figura de Castelao na miña tese realmente servía como fío conductor de todo o que podría ser a historia social do galego nese período, pero contemplado sobre todo a través das debates sobre a lingua. Eu que eu chamei, inventei este termo que non tivo ningún éxito porque non publiquei a tese, que se chama ideolingüística, a ideolingüística como algo, estudo de ideas lingüísticas. E aquí, como vedes, eu propoño pois, un fío dos distintos debates que se teceron nese tempo entre a filoloxía española e o discurso galeguista sobre a lingua. Parece como dous mundos un pouco inconmensurables un co outro. Non? E, como podemos ligar estes dous mundos? Pois precisamente a través destas nocións da intelectosfera, da ideolingüística, como non nos van interesar tanto a filoloxía española, os filólogos, nomeadamente Menéndez Pidal e Unamuno, dos que vou falar máis, non tanto como científicos, como especialistas, algo sí, pero non tanto como iso, senón como intelectuais, como individuos que, por unha parte, mesmo cando fan ciencia lingüística, están mergullados e imbuídos de determinadas nocións que forman parte, digamos, da cultura do seu tempo, da intelectosfera do seu tempo, que están influídos por elas, cando fan ciencia lingüística, despois explicarei-vos un pouco, pero ao mesmo tempo como persoas, como individuos que teñen, son figuras públicas que, co seu discurso, influen de unha maneira decisiva nesa propia intelectosfera, é dicir, contribúen de maneira moi relevante a conformar o que podemos chamar a cultura lingüística dunha sociedade e, particularmente, a legitimar unha serie de discursos que, no caso do español, van ter que ver coa hexemonía do español como lingua nacional. Esta interface, estas ideas de intelectosfera, de ideolingüística, é o que nos permite vencillar estes dous tipos de discursos que son moi diferentes. Algúnas das cousas que vou dicir, poderás ver, teño publicado traballos, inda que non a tese, teño publicado traballos sobre as ideas lingüísticas de Castelao, sobre as ideas de Risco, sobre o propio Seminario de Estudos Galegos que teño inmaculada e falo bastante de Conceiro Freixomil, o que pasa que non xa aparecerá porque non está no título, pero falo bastante de Conceiro Freixomil. E concretamente dun dos episodios que creo que é central no que vou intentar resumir moitísimo, que é o debate constitucional da Segunda República, o debate sobre a Constitución da Segunda República que se produciu no ano 1931, en o que interveñen, por unha parte, fixádevos, Unamuno como deputado, e deputado das Cortes Constituintes da Segunda República, presenta unha emenda e defende unha emenda que se recolle parcialmente na Constitución Republicana e que se recolle tamén na Constitución vixente hoxe, no famoso artigo 3 da Constitución Española actual está apegado a Unamuno, xa que estamos falando de historia, pero estamos falando de presente, e máis Menéndez Pidal, que, así como Unamuno, ten un perfil máis intelectual, creador e escritor, evidentemente Menéndez Pidal ten un perfil moito máis de científico. E isto vai se producir, aquí temos que colocar, para o que me interesa a min, polo menos, temos que colocar todo o que é o período nos, no aspecto histórico, no aspecto ideolóxico tamén, no marco español, obviamente. En lo que nos interesa a nos, hai que ter en conta dous fenómenos que son moi relevantes. Un, neste período, desde comezos de século en diante, máis ben, se constitúe como tal a filoloxía española. A filoloxía española non existe desde sempre. Nin sequera se estudaba na universidade desde sempre.
o primeiro catedrático universitario desta materia foi Menéndez Pidal. No século XIX non se estudaba na universidade a filoloxía española. Estáse constituindo, e Menéndez Pidal é claramente un dos, bueno, o fundador da filoloxía española como disciplina científica, pero estáse constituindo no marco, ao mesmo tempo, dunha nacionalización e unha politización, mellor dito, crecente da cuestión lingüística no propio marco español. Si a cuestión lingüística, o debate sobre as linguas e sobre o estatus do español como lingua nacional ven desde mediados do século XIX, pero é clarísimo que nas primeiras décadas do XX hai un crescendo enorme, moi notable. Agora vos porei un exemplo que ten un punto, bueno, de non retorno da ditadura de Primo de Rivera, que ten unha política lingüística moi agresiva e moi explícita por primeira vez, é que ten un punto, un dos puntos culminantes, xusto na Constitución da República, que fixádevos, seguramente isto non o sabe moita xente, pois é a primeira Constitución española en que o español é recoñecido como lingua oficial. Antes do 31, ninguna Constitución española recoñecía o español como lingua oficial. Pero ao mesmo tempo, a mesma Constitución que oficializa o español, abre a porta á oficialidade das outras linguas. É dicir, que foi o mesmo momento histórico en que se produciu eses dous fenómenos. Como comprenderedes, bueno, creo que con isto é bastante ilustrado como a problemática lingüística se discute cada vez con máis intensidade, ten máis relevancia en termos estrictamente políticos, e isto vai de man coa propia Constitución da filoloxía española. Hai, por tanto, hai unha conexión moi estreita na intelectosfera española entre estes dous procesos e na bueno, e a ideolingüística española do momento está moi moi tinguida destes dous procesos. Non podo explicar isto moi longo porque senón estaríamos toda a noite, pero sabedes que cando se fala de do arranque das Irmandades da Fala, que teñen tanto que ver con nós, sempre se di que do ano 16, que é un manifesto que lanza Antón Vilar Ponte, regionalismo gallego, nacionalismo gallego, e que a súa vez Vilar Ponte ten como precursor a revista Estudios Gallegos que en Madrid publicaba Aureilo Ribalta. En realidade, na miña tese de doutoramento, seguín o fío desta historia, en realidade, a faísca, a chispa que dispara todo isto, é unha proposta da Lliga Regionalista de Cataluña ao Parlamento Español para declarar libre o uso do catalán en Cataluña e, consecuentemente, o uso das outras linguas nos respectivos ámbitos. Unha proposta que foi rexeitada, que deu lugar a un amplo debate público e que deu lugar, tamén típico de todo isto, de toda esta historia, a un pronunciamento da Real Academia Española. En termos absolutamente catastrofistas, denunciando el abandono que existe en cuanto al empleo de la lengua castellana en nuestras escuelas y establecimientos de enseñanza, bueno, después de las habituales protestas de amor a los dialectos, etcétera, de este discurso, y de idiomas y dialectos que se hablan en la intimidad del hogar, en las relaciones individuales, son respetables, y la academia los respeta y estima, pero el verbo de esta, como una nación, como nación una e intangible, es el castellano. Bueno, non vos leo máis porque sería todo un poema moito, moito máis ainda inspirado dos que nos podes decir. Inspiradísimo. Bueno, isto un pouco marca un pouco o ton, do que estamos falando. Intervencións que veñen neste caso dunha institución intelectual, pero que están marcando a axenda política, de feito. Bueno, vímolo agora coa lei, coa última proposta de lei de educación, que a Academia Española se arrogou, bueno, parece que ten unha potestade colexislativa, opinou sobre unha lei que se está debatendo no Parlamento, e isto admitímolo como se fose a cousa máis natural do mundo. Entón, que se poñemos os termos do debate, por simplificar, porque tento que ser moi esquemático, teríamos dunha banda un discurso filolóxico sobre o español, o castelán, mellor dito, neste contexto, mellor dito castelán, e, por outra parte, un discurso glotopolítico, que ven por parte dos filólogos da intelectualidade española, pero, por outra parte, na parte galega, na contraparte galega, un discurso filolóxico non temos.
non existe. Non temos un... Bueno, agora Inmaculada puxo, fixadevos, a revista Nós, que tanto significa para nosotros, pois xa vedes a lingüística que o papel ocupa. Por moito que se garabellemos aí sacando cousas léxicas e tal, estaba no posto 10 ou menos máis abaixo. Sí. O sea, non hai unha filoloxía galega. E por que non hai unha filoloxía galega? Pois, entre outras razóns, porque a Universidade de Santiago non tiña estudos de filoloxía. Se non hai un soporte institucional universitario, malamente se pode construir un discurso científico de carácter filolóxico. Entón, realmente, nós non podemos opoñer un discurso filolóxico do galeguismo ao discurso filolóxico da filoloxía española. Sí que hai, en cambio, hai un discurso glotopolítico. Donde se ve ese discurso glotopolítico do galeguismo? Donde está ese debate? Pois, sobre todo, está, aparte de todas as campañas que fan os galeguistas de promoción, de defensa e do cultivo da lingua galega, especificamente, en dous momentos clave, un xa o citei, é a Constitución, a aprobación da Constitución da República, o debate constitucional. É unha cousa curiosísima tamén, moi pouco sabida, que o debate sobre o artigo 8 da Constitución Republicana, que é o que trata das linguas, que no protagoniza no Parlamento Español, é Unamuno e Castelao. Se vos vedes, como eu teño recollido na tese, as portadas da prensa do día seguinte, están Castelao e Unamuno. O famoso caricatura de vagaría de Castelao co corazón sangrando, foi publicado o día seguinte dese debate na prensa madrileña. Vagaría fixo, porque de Castelao fixo un discurso bueno, sobre a dignidade do galego, pero interpelando moito o aspecto sentimental. Neste caso, os nacionalistas vascos e cataláns inhibíronse do debate. E o segundo momento é o debate, lóxicamente, sobre o anteproxecto do Estatuto de Galicia no ano 32, en que realmente, se vos leedes as crónicas de prensa da famosa Asamblea Autonomista de Concellos, que se fixo en Santiago en decembro, tamén foi en decembro de 1932, por tanto, serían aí 88 anos, pois do único que se discutiu foi de lingua. E neste caso, os dous protagonistas do debate foron Santiago Montero Díaz, contra o galego, diríamos, contra o reconhecimento oficial do galego, e Alexandre Bóveda, en defensa do galego, como seguramente todas sabedes. Agora, o que me interesaba a mí agora chamar máis ben a atención non era tanto sobre o debate estritamente político, legislativo, sobre a lingua, senón sobre unha cuestión chave que conecta estas dúas esferas que vos decía antes, non? A esfera máis da filoloxía e máis a esfera da cultura lingüística, da intelectosfera, da legitimación de determinadas linguas ou determinadas políticas lingüísticas. E este debate realmente non ten unha forma de debate entre interlocutores. Ten un pequeno epílogo no intercambio de cartas que xa no exilio se produce entre Castelao, outra vez, e Sánchez Albornoz, cando Sánchez Albornoz é presidente da República no exilio en Argentina, e Castelao lle manda sempre en Galiza, e isto dá lugar a un debate, por carta, pero debate. Pero antes realmente non é un debate que se produza en simultáneo, senón que é un debate pues, ao longo de argumentos que se van soltando no tempo. O debate chave aquí está sobre a historia. É dicir, o que se debate fundamentalmente é sobre a historia. Claro que é un dos campos privilexiados da construción da filoloxía, do discurso filolóxico e de toda a construción científica e intelectual de Menéndez Pidal. Con obras no aspecto lingüístico fundadoras, como o Manual de Gramática Histórica del Español, que non é interesante para o noso caso, pero sobre todo cunha obra importantísima, fundamentalísima, e que, sin dúbida, é unha das grandes obras da filoloxía do século XX, eu creo que no mundo, que é Orígenes del Español.
por unha parte, en orígenes, en os textos de Pidal, que van levando orígenes del español, e por outra parte, como sabedes, e isto é moi importante tamén telo en conta, Pidal vai construindo discursos sobre a historia da lingua con unha parte de tramado científico filolóxico relacionado máis que a gramática histórica, que a evolución interna da lingua, pero tamén construindo con un discurso sobre a historia cultural da lingua. El fai unha conexión moi estreita, que logo se perdeu por a evolución das disciplinas, pero neste momento está moi estreita, entre a historia da lingua e a historia da literatura. En o que é onde mellor atopamos, diríamos, a pegada da intelectosfera do tempo. Nomeadamente dunha idea fundamental, que é a idea de lingua nacional. Faleivos ao comezo, un pouco por desliz, de nacionalización do español, pero realmente trátase disto. É dicir, a idea do español ou do castelán como lingua nacional impregna todo o discurso científico de Pidal. Non só o discurso intelectual público, sino o propio discurso científico. A través dunha noción, que é unha noción moi do 98, que é a noción de intrahistoria, que no fondo non é máis que a traducción, o ámbito español, da noción de Volksgeist, que ven do romantismo alemán, e de Herder, é dicir, alma do povo, espírito do povo. E cando moitas veces no discurso un pouco perralleiro que se fai a veces sobre o nacionalismo na prensa española, se fala do de que Sabino Arana era un racista, de que non sei cuánto, non sei que, bueno, todo o mundo era racista nesta época. Era racista nun xeito distinto que hoxe entendemos racismo, pero eran todos racistas. Por exemplo, Menéndez Pidal. Menéndez Pidal ten desenvolvido todo un discurso, a idea central é Castela, como el chama carácter originario de Castilla, ten un traballo que se chama así, pero a imaxe de Castela como separatista e revolucionaria. Estas son palabras que utiliza él. Por que o castelán, e este é o discurso da historia, a clave do discurso da historia, por que o castelán se expandeu fora das súas fronteiras primitivas e fagocitou toda a súa contorna lingüística? Por que? Pois a explicación de Pidal é o menos científico que vos podedes imaginar. É pola forza interna da lingua. E onde sai a forza interna da lingua? A forza interna da lingua sai do Volksgeist, da forza interna do povo que a fala castelán. E por que o povo castelán ten esa tan forza interna tan grande? Pois castelán, este Pidal explico. Porque el fala dos celtíberos, da súa resistencia a Roma e a latinización, e despois da aportación xermánica. Fixadevos, estamos na época do ultraprestixio xermánico. Entón, Pidal enfatiza que Castela foi menos latinizada que os povos da contorna, conservaba máis un carácter celtíbero primitivo, porque é un carácter indómito, pero ademais foi máis xermanizada. Estamos nunha época en que se discute a cuestión da decadencia da raza latina e do auxe da raza xermánica. Entón, Pidal apúntase a ese carro. Entón, para él, por tanto, de aí ven a forza da lingua, de que hai unha raza por debaixo que conserva dous caracteres moi propios e con ese hibridismo, de ese hibridismo nace unha maneira de ser que se contase a lingua e que se manifesta na literatura. Aquí ven outro elemento fundamental, é a crenza de todas as filoloxías nas súas períodos fundacionais de que a literatura medieval é a expresión máis xenuína do espírito nacional do povo. Porque o espírito nacional se manifesta dunha forma non mediatizada nos primeiros monumentos literarios. Que despois, a elaboración cultural, as influencias externas, bla, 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 xa non é tan así. Entón, fixadevos que a grande obsesión de Pidal con os estudos literarios é el Cid, poema del Cid. La leyenda de los infantes de Lara, que a súa tese de doutoramento, é o poema de Miocis. A partir de aí, non vou estender máis, porque senón vamos falar de Pidal, non de nós, pois a partir de aí, ele fai un discurso no cal, pois o carácter nacional, español, ten ese libro Los españoles en la literatura e Los españoles en la historia, se caracteriza por o seu espírito innovador, é dicir, ele pensa que o castelán se expandeu, as frases non vos las leo, porque son graciosísimas, porque
soubo ver cales eran as innovacións que estaban destinadas a triunfar. Unha cousa curiosa. Adiantouse, as demais. Carácter innovador, hibridismo, así hibridismo celtíbero-xermánico, cosmopolitismo, urbanidade, épica, a idea da épica é fundamental, o espírito castelán como un espírito épico, e tamén unha especie de balance que se manifesta na literatura española, teno explicado en varias obras, entre a mística, o misticismo, e o realismo. Ben, entón, aquí é onde temos realmente ese debate, porque o galeguismo de nós, non ten unha filoloxía, pero sí que ten un discurso da historia da lingua. Construe un discurso da historia da lingua. Non mo lo conto porque é o que todos sabemos. É o que conta Castelao sempre en Galiza e é o que temos todos máis ou menos en mente, a gloriosa Idade Media, a decadencia posterior, o rexurdimento. E o que, sobre todo, interésame destacar unha idea, e é que ven xa do Padre Sarmiento, pero que recuperan Risco e Castelao, que a decadencia do galego, desde a Idade Media en diante, é produto dunha interferencia exterior. Sempre se nos presenta como que ven de fora, o castelán ven de fora. Xusto en contraposición con Pidal, que pensaba que o castelán se impón polo seu carácter innovador que apuxa o acatamento dos demais. Estou utilizando palabras que utiliza él. O acatamento dos outros poucos. Mentras que os galeguistas están algo que van a falar de imposición. O discurso, sobre todo, o primeiro que te... Pero fixadevos que este non é o discurso da xeración nos, que é o que temos agora, non é o de sempre. Murguía, o propio Vilar Ponte, se ledes o nacionalismo gallego, presenta o silencio literario do galego e o feito de que os grandes talentos galegos comezasen a escribir en castelán desde o século XV en diante, pois como unha cousa positiva, de que, bueno, Galicia se sumou á empresa imperial e aquela lingua que daba moito da difusión aos nosos talentos, o sea, non hai unha visión negativa para nada disto, nin se fala moito da imposición de Castela, nin siquera Murguía está isto así, explicado desta maneira. Quen explica isto, basicamente, é Risco. Sobre todo, recomendo-vos ler un texto fantástico de Risco, que se chama O idioma galego na nosa vida e na nosa cultura, que é do ano 29. Está publicado na nosa terra, pero recollindo agora nunha antoloxía que saiu hai uns anos sobre prosa non ficcional das Irmandades da Fala. Despois, Risco, isto do idioma galego na nosa vida e na nosa cultura é unha historia máis espiritual, diríamos, da lingua, fai unha historia máis social, casi social, noutro texto moi pouco coñecido, que é o informe que presentan os galeguistas á Sociedade de Nacións en Xenebra no ano 33, cando Galicia é recoñecida como nación, como minoría nacional pola Sociedade de Nacións que existía, unha especie de ONU, non, daquela época. Quen fai o informe que presentou este, bueno, o traductor famoso, Tobillo non o outro, bueno, este DC, home de Carcullón, xa me sairá o nome. Quen fixo o informe foi Risco, realmente. Tamén está publicado na nosa terra, no ano 34. E despois que non elaborou, e por isto vou acabando xa, que non elaborou máis, neste caso, sendo máis teórico que Risco, que non é frecuente, é Castelao, non sempre en Galiza. Entón, se vos fixades en como elabora a historia da lingua Castelao sempre en Galiza, veredes efectivamente esa énfase na lírica medieval, polos mesmos motivos, ou polos motivos, no fondo, os mesmos que Pidal centrou o seu interese no poema de Cid, nos Infantes de Lara, Castelao coloca-o na lírica trovadoresca, e Castelao vai construindo vai configurando unha noción do Volksgeist galego, da alma nacional galega, xustamente en contraposición cos atributos que ou ben que lle otorgara Pidal a alma castelá, ou ben que Castelao toma de Pidal e relabora un pouco o seu gusto.
Nomeadamente, hai unha idea clave. Frente á épica castelán, o lirismo do galego. Frente á mística castelán, a saudade galega. Frente ao misticismo do castelán, o humorismo galego. Vai definindo o espírito nacional do galego nestes termos contrapostos, o castelán. De feito, creando un cliché que logo se perpetuou, que aparece, se vos fixades, na xeración de posguerra. É dicir, Galaxia retoma claramente o proxecto de nós, e se vos fixades no ensaísmo que privilexia a Galaxia, sobre todo nos anos 50, eses son os temas. Rosalía, pero o artigo de Don Ricardo sobre Rosalía, sobre o libro Sete ensaios sobre Rosalía, di que Rosalía é a personificación da saudade. Teñen outro tomo que se titula directamente La saudade. Teñen outro tomo que se titula Paisaxe e cultura, Asentimento da terra, que era outra das características. E logo encargaron ya Celestino Fernández de la Vega outro tomo que se chama O segredo do humor. É dicir, é un cliché que están recollendo e están traballando. Para rematar, aquí, bueno, por tanto, unha das ideas que quería poñervos sobre a mesa é que hai que se construí un contradiscurso, pero no fondo un contradiscurso cuns moldes prácticamente idénticos. É dicir, como colocar en espello. Ti dís isto, e digo xo outro. Ti dís isto, e digo que... Pero o molde ideolóxico é moi similar. É moi similar. E por outra parte, pois aí aparece, é formulada outra cuestión que podería dar para un debate se non fosse tan tarde, pero que en todo caso ainda está, se non é aquí, en xeral, é un debate intelectual, sobre, diremos, as razóns da expansión do castelán. Que Pidal enfatiza que non teñen nada que ver ca política, nada que ver ca política, son razóns de forza da lingua e de superioridade da cultura do castelán, e para o co discurso galeguista son unha imposición fundamentalmente política. É dicir, aquí o que se está debatendo é un pouco, diríamos, como se constitúe, diríamos, en termos máis actuais, como se constitúe a hexemonía da lingua castelán. E esa cuestión segue, supoño que felizmente, en aberto. Moitas grazas. Vais? Plácido Castro era, efectivamente, Plácido Castro. Moitas grazas, don Enrique, pola súa chexa tamén. E así como hai xente que este serán descobre a Margot Schponer, tamén descubrirá e enraizará o seu termo ideolingüístico, por moito que non se publicase a tese, esperemos. Para iso tamén nutre este foro. Pois ben, podemos enfocar agora xa toda a cuestión na súa enteireza e proclamar as cuestións todas que consideremos a calquera das tres oradoras ou as tres en conxunto. Mesmo o ordenador ten gana de falar. Eu, se me permites. Claro. Xa que, bueno, moito tempo non temos para debate. Non. Pero si logo isto dá lugar a máis intervencións do público. Eu non quería polemizar co meu colega Forneiro, porque de romanceiro sabe, bueno, sabe moito máis que a min, o cal non teria un gran mérito, porque non sei nada. Pero que eu creo, estou completamente de acordo co esquema xeral do que el presenta, bueno, da influencia e importancia do romanceiro castelán, da súa penetración en Galicia, de como houve tentativas de, bueno, de galeguizalas, pues, creando textos máis ou menos espúreos. En cambio, no que eu non estou de acordo, pero é unha cuestión puntual, pero me parece bastante importante, é na imputación que fai a Murguía de inventar apócrifamente o texto galego do Gaiferos de Mormaltán. Isto, vamos, eu non sei se ti consultaches a documentación do fondo de Saiz, de Armesto, no que está os materiais que Murguía lle deu a Saiz cando que el recollera para Rimas Populares de Galicia, que logo nunca publicou. Ali hai unha serie de cadernos que son de informadores que tiña Murguía polo país adiante,
ou ben, Murguía lle dixo aos seus informadores que cando collesen un texto en castelán que o traducisen, ou ben, os informadores que lle transmiten o texto do Gaiferos, cada un pola súa conta, decidiu traducir o texto do Gaiferos, ou, non se me ocorre outra hipótese alternativa, existiu un texto do don Gaiferos que circulou en galego, porque está ali, está nos cadernos. Hai varios cadernos dos que lle chegan a Murguía, en que varios, de varios lugares, ora non podo dicirche de memoria, varios informantes lle transmiten un texto que está no, en galego, bueno, o sea, partes medio acastrapadas, pero vamos, básicamente en galego, bastante galego, bastante galego. Bueno, non sei si... Estou aí no eu, Estou aí no eu cos meus ollos. É que eu recorde, non están en os cadernos de campo de Murguía ali, non? Ali están unha expresión de Murguía, digamos, limpas, e despois está que se ve moi claramente como os materiais de campo de Vito Sayar Mesto e as invencións o liquidador de Sayar Mesto en diversas etapas. Pero dicer, aquí hai unha confusión, é dicir, por exemplo, Murguía inventaría o texto de Gazón do Batán, creo que foi así, e despois Sayar Mesto faría relaboracións del mesmo. Iso non demostra nada. O texto de Gaiferos de Bomatán non responde polo estilo nem polas características ao que é un romance tradicional. Responde á mentalidade dos románticos do século XIX. Igualmente que o Fingal, os poemas oceánicos de Macpherson, non creo que teñan que ver co Cumbardo do século XIII. É dicir, responden a esa mentalidade prerromántica de finales do século XIX. Xa que en ese sentido, Gaiferos de Bomatán, por enquanto, e desde logo que é unha falsificación 100%. Eu non encontrei absolutamente nada que demostre caso unha mínima base real nisso. Mira, eu teño reproducción. Eu teño todo, porque quedo en casa de Sáez. Deses. E do que eu estou falando non é de fondos recollidos por Sáez. Sí, sí, eu teño, sí. Está ali tamén Marcelo Valladares, etc. Non, non, falo de cadernos de Murguía para rimas populares galegas. O mellor non viche ese fondo, non sei. Non, eu vino no sei xa llanos, cando pude entrar ali. Pois o mellor non é... Nada disso. De todas as maneras, subese algo, non ten nada que ver con que Murguía publica e despois, ao largo de las casas, reforma, canta Faustino Santalices, e o que hoxe todo o mundo coñece, como romance galego por excelencia. Agora, estou agora editando o romancero de Aníbal Otero e hai uns 8 temas que non estaban na tradición galega e un deles bastante extraño, bastante galego e de difícil comprensión. Pero vamos, non ten nada que ver con todo este ambiente como Gaiferos de Montmartre, ¿eh? Con unha idade medievalizada, con esas descripcións románticas dos ollos, da cara, etc. No, eso non responde para nada nin a temática, nin o estilo do romancero de Aníbal. A ver, eu enseñar a dicho que eu teño o mellor algo distinto que viches ti, non sei. Bueno, eu que... Non, se me pasou, cuidado. Non, foi ver, Antonio Cide, presidente da Fundación Méndez Pidal, non salí, non vimos nada disso. Quero che dicir que... Porque eu agradezo como mostres, porque... Si é... Vamos, se é así, eu cambio de opinión. É dicir, eu non... Vamos, eu creo que non. Si é así, a ver, si é... Si... Eu vou simplemente a afirmación de que Murguía, máis ou menos o que te dixeches. Sí, eu creo que Murguía ou todo. Bueno, eu iso é o que creo sinceramente que a luz do que eu vin non se pode soster, porque son materiais que lle chegan a Murguía. É dicir, pode que él, a versión que publica, non sexa exactamente a que lle chega, pero a Murguía cheganlle versións en galego dese romance. Por tanto, eu, este punto é o que me parece a mí que poderíamos aclarar se che ensino isto, bueno, o mellor é que estou... Se é así, agradezo che ver esos materiais, porque eu creo que son diferentes estados de manipulacións, de Murguía ou de Sayar Mesto.
algún comentario con respecto a este tema ou outros que queiran engadir? Eu creo que teño dúas preguntas, se me permiten os presentes, porque ao mellor son eu moi pesada e invado excesivamente o espazo tamén do discurso, e non era a miña pretensión, pero gustaríame deixar unha... Tivera varias preguntas, pero quero deixar unha que coido que é a máis importante e xeral. Para don Enrique e para dona Inmaculada, porque trataron, bueno, tamén para don Xosé Luis, porque non, que trataron destas cuestións de algún outro xeito, é a retroalimentación, falando da relación tamén entre a lingüística e a intelectualidade, a retroalimentación que ten o pulo da literatura, do literario, a crítica textual, a crítica literaria, que sí que sabemos que tiña unha das primeiras prazas no índice de recollidos con respecto á lingüística, que estaba moi atrás, e que moitas veces xa declarou Inmaculada que evidentemente é moi difícil superar unha división entre ambas cousas, pero maioritariamente sabemos, coido que é así, que a expresión literaria tivo máis pulo nese sentido do sentimento, porque era un mundo máis de castelao do corazón, non? Pero ali tamén se encontran aspectos lingüísticos, aspectos filolóxicos de calado profundo, coido eu, aínda que sexan inseridos, ás veces incluso penso que entre outras mostras etnolóxicas ou antropolóxicas, por exemplo, dos primeiros números da revista, que tratan de atacar directamente toda a cuestión que intenta reaccionar culturalmente a prol da Galiza, e, por tanto, quería formular ata que punto pois nos vemos afectadas quizáis até hoxe nos programas universitarios que aínda teñen unha división bastante forte entre literatura e filoloxía, na miña opinión, entre lingüística e literatura, ás veces incluso podería chegar a parecer que chegan a ser un pouco excluíntes cando están tan entroncadas e están residentes no mesmo xecto, non? Están patentes e latentes cando ao mesmo núcleo. Entón, quería vos preguntar cal é a vosa opinión acerca deste asunto. Quizáis se acudimos á literatura e facemos unha escolma máis atómica, poderíamos descubrir a cristalización dunha filoloxía poética transducida á literatura e atopar máis claves para o entendemento filolóxico e intelectual. Ok, a ver, a filoloxía, como eu apuntei así moi de paso, a filoloxía cando nace non está separada o estudo da lingua do estudo da literatura, porque é un nexo que os, bueno, dous nexos, mellor dito, que os unen: un é a edición de textos, efectivamente, e dúas, en relación con isto, a historia literaria como historia lingüística, historia cultural, é dicir, tampouco a gramática interna, a gramática histórica se vai autonomizando posteriormente, non? Pero nos primeiros fundadores da filoloxía científica contemporánea, Dietz, por exemplo, o Pidal, se vimos aquí, e iso polo que acaba de dicir o profesor Forneiro, fíxate que o profesor Forneiro era o do romanceiro, era unha das grandes cuestións de Pidal, a profesora Inmaculada comentou con respecto a nós esa unión, e realmente nacen como, digamos, distintos aspectos dunha mesma tarefa intelectual. O que pasa que logo só despois foi especializando. A lingüística supón, diríamos, unha especie de separación desde da filoloxía con respecto aos estudos literarios e a edición de textos. Os estudos literarios tamén se apartan do diríamos, filolóxico. Ao final, a filoloxía queda como unha especie de, básicamente, como ciencia de edición de textos. Agora, eles, falando de nós, para acabar, eles tampouco fan filoloxía neste sentido. Fixo referencia ao profesor Forneiro, por exemplo, os traballos que fan na edición de romanceiro, pois non son edicións de textos, como entendemos agora, de tipo científico. As que poucas que aparecen de textos medievais de la lírica trovadoresca neste período, por exemplo, Armando Cotarelo, que editou a Paio Gámez Chariño,
tiene nada que ver porque sería unha edición científica, vaya. Entón, non está construído aínda un discurso filolóxico, diríamos, como disciplina científica por parte de nós, como unha filoloxía galega, porque, sobre todo, porque faltan apoios institucionais. As filoloxías nacionais, que con esto acabo, sexa española, sexa francesa, sexa portuguesa, nacen como saberes nacionais que se crean e se impulsan en institucións nacionais, que son as universidades, que son creadas e impulsadas por estados nacionais. O sea, son saberes que nacen totalmente mergullados nun contexto ideolóxico de nacionalismo. Pero aí, para constituirse en disciplinas científicas, necesita un soporte institucional que a filoloxía galega non tivo ata hai poucas décadas. Isto é claro. Solo para un par de apuntes moi pouco, porque é moi interesante o que estás plantexando. Por unha banda, en que medida, é unha reflexión que eu fago, que me fago moitas veces, en que medida en nós hai un afán didáctico, o sea, un emprego da literatura para didactizar sobre o galego, quizáis, non sei que pensan os expertos, pero evidentemente isto é así. E cando se encargan, cando se fai un encargo de literatura infantil en galego, a intención é esa. Moitas veces, por suposto, sempre hai autores e autoras xeñais que van máis aló, pero eso funciona. Funciona co galego e funciona con todas as linguas. Por outra banda, moitas facetas lingüísticas naceron supeditadamente as literarias. Cando se fixo o diccionario de autoridades, se fixo precisamente porque o século de ouro era a mellor expresión literaria en castelán, non? E iso había que explotalo e mostralo, sí. E despois, o segundo o último punto, falando da situación na nosa esta facultade, eu desde logo creo que vexo como moi positivo, non na medida do posible, polo menos nos estudos de grao, non afondar excesivamente nesa compartimentación, non? O sea, sempre as ventas e as portas o máis abertas posibles, como temos este curso, ¿sí? Sempre coa posibilidade de que haxa un trasvase o máis aberto posible. E eso fixen agora na sesión de presentación dos traballos de fin de grao, animei o alumnado que non pensen nas liñas temáticas como compartimentos estancos, sino por que non facer un estudo lingüístico ou dun aspecto lingüístico en determinadas obras literarias e a inversa, sí? Grazas. É como xa deron as horas. Sí, pues acabamos entón coa súa intervención e pechamos, sí? Sí, eu sobre este último aspecto pues dicer que sí, estou de acordo coa profesora Concha, más que las excesivas especializacións non me parecen boas, ¿no? Y por un lado creo que tamén, iso por un lado, por outro, creo que hai que saber conxugar tradición e modernidade, dito así, ¿no? No sentido de o que se fixo até agora sempre é moi válido, pero non podemos nunca quedar aí, ¿no? Sempre hai que abrirse non só dentro da filoloxía, lingua e literatura, mas a outros campos, ¿no? Nese sentido, vou puxar un pouco a sardinha a miña brasa, e dicer que o folclore, o estudo de literatura tradicional, é moi completo, ¿no? Por tanto, aí, non só lingua e literatura, caben moitos máis aspectos. E, finalmente, quería comentar tres cousiñas sobre o que falamos hoxe. Unha sobre as fotografías e as mulleres, de Alfonso Herbella Courel, deste grande colector romancero galego nas terras do Bolo, de onde ele era. Pues non tiñamos fotografía, non sabemos como era, conseguín, porque el tivo 11 fillos, e ten moitísimos netos en Palencia, le era notario, acabou ali, e conseguín, pues, hai unhas semanas,
dúas fotos de él, non? Por tanto, son en todos os homens, sabemos como eran. Despois, para o profesor Quique Montagudo, mas non só, Salvador Revés, que é especialista no romancero catalán, recuperou unha carta que está publicada na Fundación Méndez Pidal, que non recordo agora se Méndez Pidal a Francesc Pujol ou viceversa, mas, en fin, en que Francesc Pujol le dice a Méndez Pidal que é moi centralista, como un amuno, e Méndez Pidal responde que non, que para nada, que todo o contrario. Entonces, en fin, que se pode ver e que ten certa curiosidade, non? E sobre isto de literatura, espírito nacional, falouse antes, claro, hai interese Méndez Pidal pola épica castellana, aí o romanceiro que surxe de épica. Ben, a lírica medieval galego-portuguesa, que é a canción de amigo, non? No folclore contemporáneo nunca se recolleu unha versión deste tipo na Galiza. Hai moi poucas. Dos anos 20 aos anos 80 recolleron como media dúcia de cantigas de amigo con refrán das Asturias. Hai unha en Portugal, do ano 32, e outra dos xudeus de Salónica, creo, do ano 57. Non hai máis. En fin, hai unha frase, non sei se era de Gerdo ou tal, non hai nada máis. Son menos nacional que o folclore, pois... Quería acabar con iso. Pues moitas grazas a todas as ponentes de hoxe, moitas grazas ao público, á organización deste proxecto, que continúa máis alá de hoxe, non só porque vai estar o vídeo pendurado na rede, senón porque este é un labor colectivo, unha laboura potente, a alza de nós, e debemos continuar con esta resistencia nestes tempos e nestas estruturas que fan do discurso unha arma para buscar no discurso un foxo crecente de paz que nos leve no pozo a ver as estrelas e alumarnos con elas para coidarnos ben e seguir adiante. Moi boa noite a todas e a todos. Coídense moito.